Boas tardes. Ben, está facendo estes indios. O tempo está o ceo un pouco soleado, mal e o moito que choveu estes días atrás. Ben, aquí temos un pequeno tributo que lle fago a Celia Burgos. Ben, non se pegan estas cousas nos cartéis, que non se ve ben e os estropea. A ver, somos máis civilizados, Ben, Celia Burgos debuxa a Alameda de Santiago. Quen é? Aí temos a información. Licenciada en Belas Artes pola Universidade de Sevilla, vive en Cádiz, onde imparte clases de arte e debuxo no ensino público. Traballo con mina coa ilustración e o debuxo urbano. Nos últimos anos formou parte de encontros, festivais en España, Portugal e Francia. Ten impartido talleres en Sevilla, Cádiz, Barcelona e Lisboa. Participado en publicacións e mostras. He realizado reportaxes gráficas, sendo cronista de eventos en distintas cidades. É correspondente do blog Urban Sketchers Spain, cofundadora do grupo Sketchers Bahía de Cádiz, así como integrante de Garabache Ilustra en Sevilla. Concibe o acto de debuxar como unha maneira de entender a vida, un medio para medrar e coñecerse. O caderno é para ela un compañeiro indispensable. Logo, pon o mesmo en castelán. Licenciada en Bellas Artes por la Universidad de Sevilla. Vive en Cádiz, donde imparte clases de arte y dibujo en la escuela pública. Trabajo que combina con la ilustración y el dibujo urbano. En estos últimos años formó parte de encuentros y festivales en España, Portugal y Francia. Ha participado en talleres en Sevilla, Cádiz, Barcelona y Lisboa. Participado en publicaciones y exposiciones y ha realizado reportajes gráficos, siendo cronista de eventos en varias ciudades. Es corresponsal del blog Urban Sketchers Spain, cofundadora del grupo Sketchers Bahía de Cádiz, así como integrante del Garabache Ilustra en Sevilla. Concibe el acto de dibujar como una manera de entender la vida, un medio de crecer y conocerse. El cuaderno es para ella un compañero inseparable. Bien. Y aquí pues fala de que temos o Paseo Central da Alameda, Estatua das Marías. Aí estemos, a xente un delas. E todo este é o Paseo Central da Alameda. As mallas se fixeron moi de nunha ocasión. Estanque de Méndez Núñez. Está por ali ao lonxe. Imos ir carrer un momento. Atención. E logo volvo para aí. Ponemos aí unha tiña, está todas das Marías. E agora vos seguidesme e vedelo paso. E vedelo paso. Aquí temos o estanque de Méndez Núñez, que noutra ocasión dedicaron debuxo. Hai unhas pombas nas beiras. Aí temos unha fonte sorreando auga para arriba, os surtidores que disparan auga para arriba. E o propio estanque de Méndez Núñez, que en vez aí estatua de Casto Méndez Núñez. ¿Ves? Aí a temos. Pues vamos e hai patos, por exemplo, e as augas bastante sucias, como no outro vídeo que fixera
no verán do ano pasado 2021 sobre elas. Ben, agora volvemos para camiño de regreso. 5 minutos 12 segundos, camiño de regreso. Igual cronómetro. Canto tempo leva a chegar de novo ao logo. Vos seguís me seguindo ben. Vou mostrar. E a la hora de las pombas que hai por aí. A erva alrededor do acuario. Pero seguimos cara ao logo. Aí tendes os bancos pintados as cores do Arco da Vella. Aí no fondo os que fixera outros vídeos. Aí está. Vedes? Aí os tendes. Os bancos do Arco da Vella. Os que fixera vídeos noutras dúas ocasións. Se os queredes volver ver, vos los poño. Ben, vou ver. Se me pedís os links deses vídeos para velos, eu vos los paso. E aí os vedes. Me parece moi ben. Se queréis ver o primeiro vídeo que eu colguei, que é do ano 2019, tamén vos lo paso. Ben. E xa volvemos aquí, onde estábamos antes. Quiosco da música. Visita a catedral no Paseo dos Leóns, Carballeira de Santa Susana. Ben. Da vista da catedral dende o Paseo dos Leóns, Carballeira de Santa Susana. Iso está por aquí. Ben. O quiosco da música hoxe está pechado. Hoxe mércores, día día 23 de novembro, sí, de 2022. As veces tiñamos lapso normalmente. Aí temos o quiosco da música. Hoxe está pechado. Aquí está. O paso que hoxe non está traballando, non están os quiosqueiros o quiosco aberto. Ben. Este por aquí ves la Carballeira de Santa Susana. Bueno, un minuto e pico me levo chegar da vía aí, pero esquecime de cronometrar. En fin, vou para aquí. Cuidado, está ausente. É claro, a fonte da Alameda está por ali, estive antes nela. A esa Torre de Castro, nalgún dos meus vídeos anteriores apareceu, o momento a Pedro Pais Lapido, xa veremos outro día, o Mirador do Campus, e estar unha zona máis para atrás. Ben, quen veña a Alameda e Ovexa, tras este vídeo, quen pode vir a Santiago e veña pola Alameda, que visite as zonas.
Ainda que a fonte da Alameda igual se refire a esta de aquí, que temos aquí en fronte. Ben, agora, en resumo, despois de todo o que vimos, agradecementos a Celia Burgos por ter debuxado esta maravilla natural urbana, a propia Alameda de Santiago. Nalgúns vídeos anteriores tamén se me veu paseando pola Alameda, polo paseo da Ferradura e por aí, despois da pandemia do coronavirus. Ben, eu pasarei vos todos os que irades. E Celia Burgos, pois se me está vendo, tamén eu pasarei. Doulle os meus máis sinceros agradecementos. Que o debería ter feito en castelán. Ben, agora se fixo un vídeo en galego non me importa. Se quere, comentamos en castelán a traducción do que dixen. Se o comenta algún usuario tamén eu agradezo. Pero ben, o que importa é iso. Que estas maravillas que se debuxan, que debuxou Celia Burgos, representando en cadros pintados a realidade, se conserven sempre polos séculos séculos. É moi importante que moitas xeracións futuras poidan velas. Isto non é unha mensaxe política nin ideolóxica, senón ecolóxica, filosófica e chea de coherencia, ni máis ni menos. Ben, pero como homenaxe a esa pintora andaluza, gaditana, este vídeo leva o seu nome, non os quezades. Abur e dica a próxima.